presentación do sitio web hemerográfico que vai a recoller os semanarios históricos de Verín do século XIX e do século XX. Temos uns acompañantes de luxo hoxe, o máis granado do xornalismo de Galicia do presente, para axudarnos a contextualizar o millor do xornalismo de Verín do pasado. Non fa falta presentarlos, a Xosé Carlos Caneiro, o responsable de programas culturais da TVG e do Grupo Voz, a Rafael Cid, director do Centro Territorial de Televisión Española, e nos acompaña tamén, por suposto, o alcalde Gerardo Seoane, e o responsable da biblioteca Vicente Rodríguez, e Mabel Villamarín, que é autora dun magnífico traballo que vai ser o eixe central desta presentación sobre a estructura e contidos dos xornais históricos de Verín. Decía Ramón Otero Pedrallo que Verín é unha largacía planura de extraordinaria fertilidade. Pois era de unha extraordinaria fertilidade tamén no eido xornalístico. Máis de 14 cabeceiras a cabalo destes 2 séculos avalan a fertilidade do xornalismo en Verín e o espello magnífico que eran para os acontecementos cotidianos desta vila, que quedan agora con esta magnífica ferramenta a disposición de todos os investigadores, a disposición de todos os veciños de Verín que queiran encontrar evocacións do comercio local, das súas familias, da súa vida cotidiana, hasta das rúas, todo, calquera cousa, nunha lectura por placer se pode atopar nesta ferramenta que está agora, gracias a esta iniciativa da Biblioteca do Concello, a disposición de todos en calqueira parte do mundo. Sin máis, vamos a darlle a palabra a Vicente Rodríguez, o responsable do proxecto da biblioteca, para que nos conte donde, como, de que xeito se pode acceder a él e en que consiste esta base de datos que está aloxada na web da biblioteca. Vicente. Moitísimas gracias por falar da biblioteca. O primeiro, o agradecemento a persoa que cedeu este, donou todo este proxecto que empezamos no mes de decembro do ano pasado. Segundo, isto é un traballo colectivo. Aquí as miñas compañeiras Aurora, ca catalogación, Antía, con todo o rexistro e extracción de datos, digitalización, subida. Eu, na miña parte, colaboración da páxina, rexistro, sobre todo. Colaboran tamén amigos que en tema de diseño saben un montón, que no seu momento nos diseñaron a primeira páxina da biblioteca, e eles, a partir de aí, construímos o que é a hemeroteca dos semanarios de Verín. A forma de chegar a eles, pois, moi sinxelo, a través da páxina web da biblioteca, www.bibliotecadeverín.es, e xa temos aí o enlace onde quixemos titular Ler o pasado. Non sei se se verá moi ben, pero esa é a idea, ler o pasado. A hemeroteca ten dominio propio e quixemos aí, pois, ir plasmando. Pensade que isto é un traballo a anos vista. Estamos só empezando a rascar un pouquiño, nada máis. Estamos digitalizando e subindo e catalogando, sobre todo a todo o tema de catalogación. A miña compañeira Aurora, pois, estamos disfrutando todos os días atopando xoias, e a Antía, pois, subindo todos. E esta web que contén? Bueno, pois ten un pouco de historia, que sacamos parte de traballos de Santiago Cid, e tamén do traballo de Mabel, ou María Isabel, que fixo o seu traballo de fin de grado sobre esta temática. Por o demais, é unha páxina moi sinxela, que ten a característica fundamental que quixemos, onde estamos levando realmente o traballo, e é que ten un motor de búsqueda. É dicir, de cada xornal que vamos digitalizando, de cada xornal que catalogamos, imos extraendo del palabras, columnistas, títulos, cousas que nos chamen a atención para que, chegado o día ou o momento, cando un investigador veña e nos pregunte sobre unha temática, non só teñamos que buscar cronolóxicamente, sino tamén intentar chegar temáticamente. Por exemplo, se buscáramos aí algo referente a García Barbón ou don Luis Espada, pois saldría os xornais específicos onde está esa palabra vinculada. Por eso estamos a levar tanto traballo. É dicir, aí está realmente a labor de documentación.
Tan solo vos diremos que teñades paciencia, porque veredes que a biblioteca non para, é dicir, estamos facendo isto, pero tamén seguimos cas actividades dos nenos, conferencias, presentacións, exposicións e todo o conxunto de actividades. Isto, pois tamén vamos ir subindo e traballando nel, pero isto, como dixen ao principio, é un traballo a anos vista. É magnífico, é interesantísimo, hai xoias que vamos atopando día a día, e, bueno, tan solo pois que a partir de agora pois que a xente veña e que consulte, e aquí estamos porque faga falta. Nada máis, moitísimas gracias por vir, todos os persoas que van a intervir, pois moitísimas gracias, porque a súa colaboración é fundamental tamén para nós. Moitas gracias. Xosé Carlos Caneiro. Boas tardes a todos. Procurarei ser breve, pero procurarei tamén non ocultar a satisfacción que sinto agora mesmo, porque creo que estamos, eu digo sin ningún atisbo de vehemencia ou de exageración, diante dunha das actuacións culturais máis importantes da historia de Verín, cando menos que eu recorde. Eu cumplín este ano 54 anos e creo, reitero, que este é un acontecemento fundamental para a historia de todos nós, para a historia dos verinenses. A min éncheme de emoción que alguén se tomase a molestia primeiro de donar xornais dos de verdade. Eu creo no xornalismo de papel, logo intentarei explicar isto, donar eses xornais e que se tome o traballo tamén de digitalizar eses xornais, de colgalos na rede e de que todos teñamos a nosa disposición a nosa historia, o que nós somos. A nosa esencia está nos periódicos de nós. Fundamentalmente, estes que se editaron en épocas moito máis ingratas que estas, entre fin do XIX e os mediados do século XX, e eu creo que só cabe a todos os verinenses felicitármonos. Tomeime iba a dicir a molestia, ao revés, a curiosidade de imprimir o traballo que fixo María Isabel Villamarín Alonso. Lino, quedei moi sorprendido, non? É raro que na universidade os profesores poidamos ler traballos desta calidade epistemolóxica e empírica, non? Eu quero felicitala públicamente e instar ao Concello, ás autoridades, a que de contado publiquen este traballo, porque creo que é absolutamente necesario, non? Está estructurado todo o que se estivo a facer, non? E explicado tamén, que iso é importante. En segundo lugar, tamén me gustaría instar as autoridades a que recoñecesen máis do que facemos as persoas que fixeron posible esta historia particular, impar, orixinal, extraordinaria que ten Verín con respecto ao periodismo. Eu intentei informarme con algúns colegas periodistas se hai moitos lugares aquí en Galicia que teñen unha historia como esta e non os hai. Non os hai mesmo en grandes cidades que nos superan en poboación e importancia económica, non teñen a historia periodística que temos nós. Por lo tanto, creo que sería necesario e xusto recoñecer a todas esas persoas, reitero, que en tempos moi difíciles sacaron adiante a libre opinión, porque esos son os periódicos, os que difunden a libre opinión, é dicir, os que difunden de verdade o espírito democrático que o sentido común, que a xente de sentido común defende. Polo tanto, estou moi feliz, porque estamos a vivir un momento crucial para o que a historia Verín. Eu coñecía, obviamente, como a maioría de todos vostedes, algunhas das cabeceiras, outras descoñecías absolutamente. Eu non sabía que existía un víbora aquí en Verín, existía un víbora, era a primeira noticia que tive, obviamente, el Heraldo, o Eco, todos estes... Escrito desde Xinzo.
Escritos de Xinzo, bueno, ese é un acto que debemos estudiar ou cando menos agachalo un pouco, non? Ben, os periodistas, decía Scalfari, que os periodistas son xente que lle conta a xente o que lle pasa a xente. Eu creo que a verdade dun pobo está nos seus periódicos. Os historiadores, en realidad, interpretan a historia, pero son os periodistas, dende puntos de vista diversos, os que contan a verdade. Os que contan a verdade, ou cando menos a súa verdade. E nós temos a verdade de nós, o espello de nós, en este traballo magnífico, insisto unha vez máis, do que podemos disfrutar todos os berinenses e calquera cidadán do mundo. Vicente, cando me falou por primeira vez deste proxecto, que a min sorprendeume moitísimo, dicíame que para os investigadores vai ser unha fonte de recursos óptima, sen dúbida, pero eu creo que vai ser algo moito máis importante para os veciños de a pé, para saber como pensaban as persoas de inicios de século, por exemplo, aquí en Monterrey, para coñecer a dialéctica, eses contrarios que ao final son os motores da historia. Os motores do progreso son os contrarios, a dialéctica, as persoas que opinan de modo diferente. Temos, pois, unha historia democrática en canto ao periodismo que debemos celebrar e temos algo único que non teñen, creo eu, agora mesmo cidades de moitísimo prestixio non só en Galicia, senón en toda España. Polo tanto, é un día de celebración, estou moi feliz e quero felicitar o Concello pola iniciativa e a autora desta pequena xoia que eu espero que Pepe López te califique con sobresaliente. Eu sen dúbida así o faría. Moitísimas grazas. Eu voume sumar en primeiro lugar á petición que fai Caneiro, porque a min eu tamén algo sabía da prensa comarcal daqui por un traballo que fixen que era o documental sobre carrilanos e sorpréndeme encontrar nada menos que 15 cabeceiras co da vida que tuveron, as vicisitudes e o que eso significa de reflexo da historia da comarca cunha riqueza incomparable respecto de outras comarcas, non? Respecto das comarcas. E, por tanto, sumo a eso, creo que aportaría moito á historia, ao conocimiento por parte dos científicos e tamén igualmente á propia sociedade en xeral. Porque aí, polo menos no xornal que eu máis tuven que consultar para o traballo que fixen, hai que dicirlo gracias á xenerosidade de Santi, que porque moitos berineses lle temos que agradecer a xenerosidade de que, incluso no seu caso, sin conocerme de nada, me abrir as portas, que puidenche roubar a casa inteira, deixarcha desfalcada, non? E fun ali polas noites consultando os periódicos, ali as tantas, unha fonte de información valiosísima, non? Agora vai estar a disposición de todos os berinenses en papel e tamén en digital. Brevemente será datos que María Isabel diga, pero como son puramente periodista, hai cousas que me chaman a atención, que citarei 4 titulares para destacar o interés do que aquí se presenta, non? É de que a prensa comarcal aquí era na provincia de Ourense, Verín concretamente, tiña unha puxanza comparable no resto da península solamente ao que había en Cataluña, non? O que había en Cataluña. E aquí había 15 cabeceiras, se la dirá, nada menos que 2 imprentas. Isto veu paralelo o empuxe económico, o empuxe do comercio, o empuxe dos auguistas, os balnearios, o cal traía riqueza económica, traía moitas noticias e traía tamén publicidade, non? Eso poucas comarcas o poden decir. E despois, citábalo tú un pouco, aquí os periódicos, como era propio desa época, eran periódicos moi partidistas, eran ideoloxías enfrentadas, chegaban incluso a un enfrentamento personal. Aquí ti recolles unha fotografía de Don Lino, que era un personaxe ilustre de Verín, que chegaron incluso un día a baterlle a saída dunha misa, non? Esa fotografía que tú recolles... Bueno, pero quere dicir que eso o mataron foron posteriormente xa no inicio da Guerra Civil, non? Quere dicir que esas eran as rivalidades tan grandes que había, non? Rivalidades tan grandes que había. E xunto a isto eu destaco
que, bueno, aparece aí destacado no periódico, unha referencia que me parece importantísima, ten un paralelismo tamén coa historia actual, co que son as redes sociais, e incluso o que está ocurrindo con Cataluña. Por que este fala con Cataluña? Bueno, porque trato de ver, extraer un pouco máis de ensinanzas, non? Aí dice que o fracaso xornalístico que houbo a finais do século XIX foi paralelo á perda das colonias de España, non? Aquelo significou unha crise intelectual, unha crise de valores, e levou á crise do periodismo, non? Puxose en cuestión a forma que había de narrar, e a partir desa crise saiu unha forma nova de narrar. Levo o paralelismo actual porque a todos estamos asistindo a esta intoxicación que hai de falsas noticias, medias verdades, ou noticias completamente falsas, ou que hoxe se chama posverdade, non? A posverdade somos unhos víctimas, moitas veces, a maior parte das veces, inconscientes, non? Eu sou moi crítico co papel do periodismo, creo máis no periodismo, digamos, audiovisual, e non porque traballa neso, sino solamente porque é máis escrutable. As redes sociais, os novos medios, internet, todo eso aí, a maior parte das cousas, e digo así, sinceramente, puro lixo, é basura, non? Puro basura. Tanto así que estamos asistindo a guerras actualmente na campaña do referéndum de Cataluña, como anteriormente o foi en Estados Unidos coa vitoria de Trump, non? A tal nivel chega. Dicir, por tanto, aproveito para pornos unha precaución en todo isto que se lanza. Veme moi ben, dame pé o feito da reflexión de que nada menos que toda unha perda dun imperio, as últimas coletazos do imperio que había español, creou unha crisis no periodismo e levou despois unha nova forma de narrar, non? Finalmente, quedame louvar a labor daqui da Biblioteca de Verín, desde o meu medio, por o que me corresponde a min de patria. Temos recollido no posible as iniciativas, que aquí son moitas da Biblioteca de Verín, que ten recibido moitos premios, e aquí este é un chanzo máis, un escalón máis para que isto sexa un novo valor, non? Para que siga crecendo esta biblioteca. E, por tanto, nada máis, felicitar a iniciativa da biblioteca de que isto sexa ahora moito máis difundido, moito máis público, felicitar a María Isabel que isto se publique, porque redundará en beneficio e en conocimento de todos. Non? Poucas comarcas poden ter un conocimento da súa historia particular, coa riqueza aquí que hai de periódicos como había daquela. Non? E ademais sorprendese da calidad co que se escribía. Sí, sí. Dicir, non era, estou falando de cotilleos, pero non era, había ali había sangre realmente no que ali se contaba. Sí, había tamén moita creación literaria, sí. Sorprendeume moitos destes xornais que visualicei, había moita imaginación tamén, e despois unha sátira moitas veces groseira, pero tamén sátira fina, moi inteligente, sí, non? Sí. Sorprendeume, sí. Bueno, reitero os parabéns aos que xa dixen. Moitas gracias. Despois de estes, calquera abra boca, verdad? Pero bueno, son o alcalde. Hai 2 anos e pico, porque o tempo pasa moi rápido, pois, por azar do destino, pois tocounos a responsabilidade de gobernar este concello. Unha das primeiras cousas que tiñamos na cabeza era recuperar a identidade como pobo. Se vos fixades, todo o que fixemos os 2 primeiros anos en cuestión de actos culturales, teño contado moitas veces, non é contar unha historia cronológica, sino ir identificándose cada un con unha parte da nosa historia, non? Esta é unha parte da nosa historia moi importante. Xa fixemos un primeiro pinito nunha exposición que se fixo no Auditorio Municipal con un congreso de audiovisuales e medios municipales hai 1 ano e medio. Ali apareceron os primeiros exemplares. A continuación deso apareceu xa a necesidade de digitalizalos e poñelos a servicio do público paralelamente. Pois Isabel vai generando un traballo, habrá muchísimos máis, pero o máis importante é que todo o mundo vai a ter acceso a unha cousa que prácticamente sabía o Santi e 4 ou 5. E agora todo o mundo sabe, co cual eso genera un motivo de orgullo e un motivo de identidade. Pero máis, non é unha
a acción aislada no tempo. O sea, o tema do libro, da escritura, dos periódicos, non é unha cuestión que foi a finales do siglo pasado e principios deste siglo. Se recordades, e agora nos próximos meses vamos a recordarnos con a exposición do que é o libro en Verín, as primeiras imprentas estuveron arriba. Bueno, pues desde entonces hasta hoxe vamos a intentar reconstruir igual que fixemos un pouco co tema do viño. Aí temos as imprentas tipo Gutenberg, que había 3, cos seus imprenteiros. Temos as imprentas que están guardadas na Diputación, que vendeulle Pablo Iglesias a Don Lino, que son as originales de principios de siglo, están guardadas nunha caixa, pero volverán a Verín, volverán a Verín próximamente, se Dios quer. E todo iso vai ir desembocando en que nun período relativamente corto de tempo pois aparezca algún medio, neste caso xa ten que ser un medio digital, os seus tempos son outros, un medio digital pois, que ao mellor iníciase de forma pública, pero lógico é que continúe de forma privada. Con todo isto, por facermos un pouquiño de onde estamos, que é o que queremos facer, só me queda agradecerlle a Santi o enorme traballo que fixo durante muchísimos anos, que agora comparte. Parece unha cousa moi pequena, pero isto levou muchísimo tempo. Eu acordo de estar naquel salón algunha vez con el, e le vía papeles hasta sabe Dios. A Vicente, a Aurora, a Antía, que aí como unha formiguiña foi un detrás do outro, pum, tuvo que aguantar o Santi tamén, que non é fácil. E todos os que contribuímos e contribuirán a este traballo, a todos eles o meu máis grande agradecemento e noraboa. Nada máis. Bueno, este é o libro, o estudio, nos vamos a editar. Este é un estudio, vamos dentro das actividades do Concello, cada ano editamos un libro ou dous. Sabedes que editamos un de Taboada Chivite, o último non me acordo qual foi, o cine, agora ven a prensa, o dos bolechas. Bueno, que a labor editorial do Concello, pois, ainda que a veces pasa desapercibida, por non é, sobre todo cando ven a factura, entendes? Este vai ser un que tamén é interesante,